Ola, que tal? Como cada semana damos a benvida a unha nova edición de Informar, na que falaremos do peche repentino da campaña da Xarda para as artes menores. Estaremos tamén en Ribeira, onde se están a desenvolver unha xornada sobre industria conserveira no centro de Coroso. E falaremos das novas embarcacións que ven de adquirir o Club de Piragüismo Rías Baixas de Boiro. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Pechada a campaña da Xarda para artes varias o esgotarse por completo o total de capturas. Por outra banda, a escaseza de cota para o cerco fai que se estean a sobreexplotar outros recursos como a anchoa. A lonxa de Ribeira entrará en funcionamento este verán. Portos de Galicia publicará en maio o novo concurso para a xestión da infraestrutura. As algas, como materia prima na industria conserveira, centran as xornadas que se están a desenvolver no Centro Integrado de Formación Profesional de Coroso. Mal balance da campaña da Xarda para o cerco galego ante a escaseza de cota. Peor están as cousas para as artes varias, que se viron obrigados a pechar repentinamente ou esgotarse as posibilidades de pesca. O balance da campaña da Xarda é, para a Cerga, a crónica dun fracaso anunciado. A escaseza de cota unida aos temporais das últimas semanas mantén a boa parte da flota amarrada no litoral sur. Na zona cantábrica o tempo permite faenar, aínda que as escasas posibilidades de pescar recurso condicionan a campaña. Non nos toca nin a 10.000 kilos por barco, Eso non é nada, comprendes? Vamos a ver, que menos que coller uns cupos, por eso nós estamos pedindo por home, é un cupo diario, e agora viñas mes e medio traballando por aquí ca Xarda, e que pasa? Ao vir a flota toda, o caladero da anchoa quedaba descansado. Hoxe as anchoas en pasajes en Andarra vendéronse a un 20 anchoas que cando nos cerraron o caladero ano pasado estaba se vendendo a 2 euros e a 3 euros. Bueno, pois vendéronse por qué? Porque resulta que é un peixe que non vale para a fábrica, porque é un peixe de 40, o mercado absorbe o que absorbe, estáse botando un 20. Cando agora a flota podía estar á Xarda, traer uns cupos, facer unha pesca responsable, que é para alimento, para as persoas, e agora estaba descansada a anchoa, e agora a mellor collíanse anchoas de 30. As cousas están peor para artes varias, que víronse obrigados a finalizar a campaña tan só 2 semanas despois da súa apertura, permitindo únicamente as capturas accidentais. O de artes menores xa se vía vir, o do cerco xa se vía vir. Aquí estáse facendo a nosa autonomía, estáse facendo unha política que se leva 3 ou 4 anos desde o 2012 a facer unha política de destruir a flota inteira. Se artes varias que non o tomen a peito porque xa se vía vir. E máis xa se lle dixo, cando nós estuvemos acampados en Santiago, isto xa se vía vir. Bueno, tanto foi así que o ano pasado poñenlle nun escrito que me deron amigos de artes varias que o ano pasado que lle tuveron que dar 200 toneladas do País Vasco, moi ben, pero que non consumiron os vascos. Bueno, pois este ano quítanlle 400. Co fin de acabar coa desigualdade para Galicia, Cerga recorreu ante o Tribunal Europeo o actual reparto de cotas, que, segundo o seu presidente, non ten máis obxectivo que acabar coa flota galega. Agora metémoslle, por culpa da estabilidade relativa, metémoslle un contencioso a Bruselas. A conselleira xa o quixo vender, que iba a vender ela. E logo, porque non o puxo no 2012, no 2013, no 2014, no 2015, e agora veñen as eleccións e iba a meter no 2016, non? Vamos a ver, cando a estabilidade relativa a estabilidade compónse do reparto de Europa que ten das cotas para os estados que tiña. Pero ese reparto xa estaba antes de entrar Portugal e España na comunidade. Entonces, ese sobrante que deron, que é o que temos nós, que é este famoso 7%, porque nós temos a primeira flota de pesca de Bruselas. Bueno, pois, entonces, nós tiñamos que ter polo menos un 30 ou un 40% da flota, da cota, porque quedaron con esas migallas. E despois quedouse co compromiso
de retocalo e axustar. Bueno, pois a todos os países europeos lle sobra entre un 40 e un 60% da cota que teñen. Sobrar, estamos falando de sobrar, que non a consumen. Bueno, pois o que se trata é, se non queren andar na estabilidade relativa, polo menos Bruselas o que ten que facer, pois teño que agarrar e traspasar aos estados que lle falta, en caso Portugal, en caso de España. O reparto da xarda este ano se viu condicionado por unha sobrepesca que se fixo o ano pasado por o propio sector de artes menores, co cal pois partíamos con uns cuantos kilos de menos. A maiores, este ano non se negociou co País Vasco, que o ano pasado nos cedeu unhas 200 toneladas. A maiores, tuvemos un 15% menos de posibilidades de pesca da xarda, de acordo ao estado dos recursos no Consello de Ministros da Unión Europea. O propio sector tiña acordado que cando se chegara a unha explotación do 85% se pararía para poder deixar o resto do porcentaxe para que se poidera capturar por o resto da flota como pesca accidental. Parece ser que houve algunhas cofradías que tardaron en remitir os datos e cando os aportaron xa nos tiñamos pasado do 85% e, polo tanto, tamén se prohibiu a pesca accidental desta especie. De cualquier maneira, bueno, pois nos convocaremos ao sector para falar con eles, intentar pois mirar se en negociacións co País Vasco ou con algunha outra flota poderamos conseguir algo máis de cuota para que hacia final de ano pois a inmensa maioría do sector que non pudo dedicarse á pesca accidental poida xustificala. A Consellería do Mar aposta polo diálogo para clarexar os criterios da denominación de orixe protexida do mexillón. Pretende que se beneficien desta marca todos os sectores implicados no proceso de elaboración. Os criterios para definir os produtos que se enmarcan baixo o selo da DOP Mexillón de Galicia convertéronse no último motivo de discordia entre o Goberno galego e a oposición. A conselleira viuse obrigada a explicar no Parlamento en resposta a unha interpelación sobre a etiquetaxe do mexillón que a Xunta defende a DOP sempre que integre os intereses de todos os actores implicados no proceso de produción. Quero e defendo a denominación de orixen do mexillón. Claro que a defendo, pero a defendo para que se incluyan todos os produtores. Nestes momentos, todos os produtores están establecendo mesas de diálogo. Xa estuveron reunidos comigo, están falando co Consello Regulador. Queren buscar unha fórmula na que se sintan todos representados e poder poñer unha produción que tamén poidan dispoxa os nosos conserveiros poñer o seu produto no mercado, diferenciando, por suposto, de todo o que ven de fora. Neste sentido, Rosa Quintana explicou que se ten solicitado un ditame técnico e biolóxico ao Comité Científico sobre as denominacións de orixe protexida da Unión Europea para aclarar se o mexillón en fresco é o mesmo que en conserva á hora da certificación. Referiuse neste aspecto a sentenza emitida recentemente pola Audiencia Provincial de Pontevedra, que condenaba unha conserveira por competencia desleal o etiquetar produtos baixo o selo do mexillón galego sen estar amparados pola certificación. Insistiu en que non crea xurisprudencia, xa que só ten efecto entre as partes implicadas no procedemento. Por outra banda, Rosa Quintana indicou que na actualidade o Consello Regulador tan só está a certificar coa marca protexida o 14% do total de mexillón producido nas rías galegas. Isto implica que unhas 200.000 toneladas de bivalvo galego quedarían sen posibilidade de identificar a súa orixe e procedencia. Portos de Galicia publicará o mes que ven as bases do novo concurso para a xestión da lonxa de Ribeira. Mentres tanto, o Concello está a manter reunións sectoriais con todos os usuarios da instalación. O Concello leva semanas realizando xuntanzas con todos os sectores implicados para axilizar a posta en funcionamento da nova lonxa co obxectivo de que poida estar operativa ao longo do verán. Tras as primeiras reunións sectoriais, solucionáronse xa varias cuestións como a adxudicación das obras do Pantalán e o seu emprazamento ou os permisos para a realización de obras menores. E o que podo decir da que ataña a todo o mundo é que diversas cuestións que preocupaban xa estánse en vías de solución, como é
a adxudicación das obras do novo Pantalán, a ubicación dese Pantalán co acordo visto bo do que é os usuarios de o hielo e o que son as embarcacións menores, que se estaba co tema de a seguridade privada, o cual se iba a haber a posibilidade de que a mesma empresa que levara o porto comercial puderase facer cargo dela provisional ou definitivamente, que outras cuestións que implicaban obra no que son os locales, como buscar luces e outras por parte da empresa Acciona, pois se comunicou que era posible facelas, e por último, que tamén se estaba traballando no que é o control de entradas. Aínda que se trata dunha infraestrutura difícil de xestionar que debe ser posta en marcha de xeito paulatino, dende o Concello están a dar os pasos necesarios para evitar que se demore. Pola súa banda, Portos de Galicia anunciou tamén que durante o mes de maio publicará as bases do novo concurso para a xestión da rula. A que tamén está xa en proceso de solución o que era dotar de as básculas necesarias para poñer en funcionamento isto, digamos que van por bo ritmo o que son todos os traballos para poñela en funcionamento. Por unha parte, e desligando o que son as infraestructuras necesarias para que a lonxa funcione, que, por certo, vai a salir en este mes de maio, según nos confirmaron as bases para o novo concurso e, polo tanto, xestión da mesma, e, por outra parte, os problemas individuales que puderan ter compradores, exportadores, minoristas, etcétera, etcétera, tamén están en vías de solución a través desas reunións sectoriales que están facendo. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. As algas e o seu inmenso potencial son o tema central das xornadas sobre industria conserveira que se están a celebrar esta semana no Centro Integrado de Formación Profesional de Coroso. Baixo o título Algas do mar á mesa, o Centro Integrado de Formación Profesional de Coroso acolleu esta semana as súas primeiras xornadas dedicadas á industria conserveira, unha actividade que pretenden perdure no tempo e que está impulsada dende os departamentos de Industrias Alimentarias e de Orientación. As xornadas foron organizadas conxuntamente co Departamento de Orientación e o de Industrias Alimentarias e a verdade é que estamos moi contentos. É a primeira vez que facemos unhas xornadas deste tipo e desta importancia e eu valoro moitísimo todos os coñecementos que están adquirindo o alumnado. Vamos a ver, nos nosos ciclos se abarcan todos os sectores da alimentación, pesca, carne, leite, vexetais, pan, pero pola situación, polo enclave do centro, lle damos moita importancia o que é o sector pesqueiro, non? Porque todos os nosos alumnos, bueno, todos non, obviamente os que queiran, porque tamén poden salir da comarca, da comunidade autónoma a traballar, pero teñen moitas posibilidades de quedar a traballar no que é o sector da conserva. E, bueno, digamos que a alga é algo que está emergendo, non? Que se está traballando moitísimo nese campo. Entonces é unha maneira, pois, de diversificar, pois, a súa formación e a súa posible inclusión no mundo laboral. Durante as 5 xornadas programadas nesta edición, tratouse de afondar un pouco máis no mundo das algas, un produto cada vez máis demandado dende o sector hostaleiro, pero que a día de hoxe aínda non está o suficientemente explotado. Nos nosos ciclos, que xa levan anos implantados, traballamos moitísimo, ao longo de todos os módulos, traballáramos moitísimo o tema das conservas, porque claro, a salida laboral por rapaces é o sector conserveiro e manufactureiro, pero cada vez vemos que están máis de moda, hai 3 empresas galegas e cada vez están abrindo novas empresas, é un nicho de mercado, e os rapaces ao salir daqui queremos que tamén teñan esta formación para que podan nun futuro dedicarse ou eles mesmos abrir unha empresa. Dixemos, jolín, temos aquí no entorno algas aí, de frente xa, e que non coñezamos como se traballan, como se recollen, como se cociñan, é unha pena. E ten unha utilidade, estamos aprendendo moitísimo estes días.
Nun primeiro momento, a iniciativa ia dirixida ao propio alumnado do centro, pero ver o enorme interese suscitado, decidiu abrirse tamén ás empresas do sector, ás confrarías e ao público en xeral. As xornadas arrancaron o luns coa inauguración oficial a que asistiu o Conselleiro de Educación, seguida da charla sobre técnicas e tratamentos de conservación de algas, a cargo de Manuel Loureiro Pérez, fundador da empresa de conservas e afumados Lou. Outros expertos na materia, como é o caso do xefe de Coordinación Técnica da Consellería do Mar, Ricardo Arnaiz, sumáronse tamén ao ciclo de charlas, nas que tiveron unha importante participación os propios alumnos do centro, que abordaron dende diferentes perspectivas a temática das algas, como as súas posibilidades na alimentación ou medicina e cosmética. Desde la introducción de las algas, sobre todo nos centramos más en lo que son las empresas españolas y sobre todo más las autóctonas de Galicia, como Mar de Ardora, Porto y Moinhos, Lou, que también vino ya a dar una ponencia, Mar de Ardora viene este jueves también. Y digamos que nos basamos en la historia de las empresas pioneras, y un poco lo que es la introducción desde el origen de las algas, cómo se empezó utilizando y digamos la introducción que está teniendo ahora actualmente en la sociedad sobre la alimentación en las personas. Por ejemplo, antes se usaba el argazo, por ejemplo, para abonar las tierras, que la gente iba a coger carros a las playas, y digamos que se usaba más para eso, pero por ejemplo Lou, que fue uno de los pioneros, de repente se le ocurrió la idea de enlatarlas para venderlas, ¿no? Y a la gente, por lo visto, le empezó a gustar y empezó a venderse, a comercializarse. Lo que pasa es que como son tan pocas las empresas que se dedican a ello, la gente no lo tiene tan inculcado, no es como el pan que comemos todos los días, ¿no? Entonces es algo que va pouco a pouco. A marxe das sesións teóricas, os alumnos tiveron ocasión de comprobar a aplicación práctica desta materia prima na cociña, cun Master Cooking a cargo da especialista Eva Crespo, que preparou 3 receitas coas algas de Mar de Ardora. Tamén complementamos con este Master Cooking. Hoxe temos aquí a Eva Crespo que vai a facer en directo 3 recetas do seu último libro. Fainas en directo e por encima colaborando cos rapaces que están aquí na planta agora con nós. Porque están aí ca cociñeira Eva Crespo e vamos, parece un día de festa hoxe. Creo que tamén é importante sacalos da rutina da aula, non? E que eles vexan que todo o que os coñecementos que lles impartimos na clase, pois que teñen unha aplicación tamén, non? Por último, os estudantes realizaron unha visita guiada ás instalacións da conserveira ribeirense Lou, en Castiñeiras, pioneira na comercialización das algas en conserva. Rematamos o noso programa desta semana cunha boa nova pro deporte, a adquisición de 2 embarcacións por parte do Club de Piragüismo Rías Baixas grazas a unha subvención do Concello de Boiro. Nos estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. O alcalde Xoán Xosé Dieste visitou as instalacións do Club de Piragüismo Rías Baixas, situadas no porto de Escarabote, para proceder á entrega das 2 novas piraguas adquiridas polo club para as escolas deportivas municipais, e que se empregarán tanto nos adestramentos como nas próximas competicións. O presidente do Club de Piragüismo Rías Baixas, Marcos Pérez, agradeceu a colaboración do Concello, que posibilitou a compra destas 2 embarcacións. Para nosotros supone unha gran noticia el poder recibir estos barcos que suponen un salto en calidad con respecto a los que teníamos. Para un club modesto como el nuestro, la compra de material, ahora que tenemos 100 fichas de chavales a los que hay que dar embarcaciones, pues supone una gran noticia. Para nosotros, si no es de esta manera, gracias al patrocinio del Concello de Boiro, que desde estos últimos años viene colaborando con nosotros, en especial el alcalde, el señor Juan José Dieste, pues sería imposible tener un equipo en las condiciones que lo tenemos actualmente. O rexedor boirense sinalou que a entrega destas 2 novas piraguas ao Club de Piragüismo Rías Baixas forma parte da política que está a desenvolver o equipo de goberno dende a súa chegada á alcaldía, de apoio aos clubs e entidades deportivas municipais. En estes momentos son 2 piraguas que teñen un valor moi importante, máis que o económico é o valor de que os rapaces podan practicar deporte en condicións normales e adecuadas e ao mesmo tempo levar o nombre de Boiro a competir tanto a nivel galego, a nivel nacional, con unhas piraguas que en condicións para poder acadar éxitos e marcas importantes, non? Xoán Xosé Dieste fixo referencia tamén a que o Concello está a traballar para dar resposta a outras das demandas deste club, como é a falla dunhas novas instalacións. O próximo obxectivo, pois, con paciencia e con tempo, porque
as inversións, cando se empeza a falar xa de instalacións novas, estamos a falar de decenas de miles de euros, pois serán comprometidas. Podo adiantar xa que o Club de Remo tamén, que é histórico, ten unha instalación máis bella de hai 40 anos, xa se solucionaron dous problemas importantísimos. O primeiro era que o plan general do Porto, que lle chaman o plan de usos, xa está en marcha, xa foi aprobado, que era o primeiro paso indispensable para facer esa reforma, un novo edificio para o Clube de Remo, duplicando o que son os vestuarios, facendo vestuarios para mulleres, para homes, dotando dun novo ximnasio, que vai ter prácticamente 3 plantas, onde podan albergar tanto os vehículos como traineras, trainerillas, bateis, todo tipo de instalacións. E xa temos preparado dous proxectos, un alternativo, non, para facer ese edificio. O saber da tradición, o esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos produtos do mar de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.